Bullisimino Industrial Tradeco. Ltd é unha empresa que só produce tipos de bicicletas eléctricas de alta calidade, con todos os componentes de provedores famosos. Somos un fabricante de bicicletas eléctricas de Zhejiang, China e son os nosos produtos. Levamos 9 anos no negocio das bicicletas eléctricas. Poste de asento abatible, fácil de sacar a batería. Batería oculta. Pinza de freo Tecto M300, caixa de aluminio dunha soa peza, centrado automático da pinza, axuste de almofadas, axuste automático do ángulo de almofada mediante placas flotantes. Desviador Shimano M310 altos de 8 velocidades, diseño de eslabón amplo para unha maior rixidez e cambio de precisión, acción de luz avanzada. Placa de polea SMARTKE. Shimano Shift 7 velocidades intuitiva operación sinxela. Expositor de engranaxe óptico tipo fiestra para indicación dunha posición dun engrenaxe. Batería de botella extraíble de novo deseño con USB. Carga o teléfono móvil en calquera lugar cando esteas en bici. Aceptamos pedidos de OEM. Temos en 15.194, en 14.764, TUP, certificado emitido pola Comisión Europea. Pantalla King Meteoriota LCD, diseño cálcico con estrutura patentada. Desde a nosa fábrica, podes personalizar o pedido como queiras e produciremos exactamente o que solicitas, ofrecéndolle o mellor servicio en termos de calidade, rendemento, estilo e seguridade de cada compoñente. Benvido a súa consulta.